O Concello de Lousame xa ten lista a programación de verán cun calendario que combina actividades culturais, deportivas e de lecer para todas as idades. Entre as novidades, a chegada do Bolo Fest e o regreso do verán activo. Lousame aposta este verán por unha programación ampla e pensada para chegar a públicos de todas as idades. Durante os meses de xullo e agosto, as propostas culturais, musicais, deportivas e de lecer encherán os ocos do calendario lousamia. Para min como alcalde deste concello é un orgullo a toda a serie de actividades que imos a propoñer hoxe aquí e explicar. Vai ser un verán en Lousame digamos, moi dinámico. Vamos a tocar todos os ámbitos, tanto a nivel cultural, deportivo como musical, con importantes novedades. E esperamos que isto sirva tamén para chegar a todo tipo de públicos, sea infantil, xuventude e non tan xóvenes. Entonces, creo que temos un verán programado que é moi axeitado. A principal novidade será a celebración do Bolo Fest, que por primeira vez chega ao municipio. A quinta edición do festival terá lugar o sábado 11 de xullo no Campo Vello de Fútbol de Cruído, cun cartel formado por artistas e grupos da comarca, un espazo talento para novos músicos de Lousame a Noia e unha entrada solidaria a beneficio da Cruz Vermella. É un proxecto de música en directo que o secreto é que recolle sempre os grupos da zona da comarca. De aquí de Lousame vamos a contar con un par de grupos de nenos en un espacio que temos que é para xóvenes talentos e despois con uns grupos que xa son coñecidos en este tipo de festivales e o único que queremos é que a xente que se anime a comprobar unha vez máis que o Bolo Fest ten a súa propia identidade. Dende o Concello afirman que é un orgullo poder traer este tipo de novidades á zona rural. Para nós é un orgullo poder acoller este festival tan consolidado na comarca, é un orgullo poder traelo ao Concello de Lousame. Creemos que é unha importante novidade, digamos, no calendario cultural de todas as actividades que se fan ao longo do ano. Esperamos que sirva tamén para chegar ao público xoven e non tan xoven tamén, porque é un festival que acolle a todo tipo de idades. Xa en agosto volverá unha das citas máis esperadas polos máis pequenos, o verán activo, que se desenvolverá do 3 ao 7 de agosto en horario de 9 da mañá a 8 da tarde, con servizo de conciliación dende as 8:15 da mañá. Estamos contentos outra vez, outro ano máis, outro verán, de presentar o noso verán activo, que vai ser este ano pois dende a semana do 3 ao 7 de agosto. O horario, este ano decidimos outra vez facelo todo o día, porque consideramos que a xente está contenta e lle gusta este horario, e a chegada dos nenos vai ser ao pabellón ás 9 da mañá e a recollida será ás 8 da tarde. Tamén queremos decir que se algún pai, algunha familia necesita deixar o neno antes das 9 da mañá, pode facelo a partir das 8:15, porque ali están os técnicos xa traballando dende moito antes para recoller os vosos rapaces e que poidades marchar tranquilos aos vosos traballos. O programa complétase con 2 sesións de cine de verán. A primeira será o 12 de agosto no Palco de Música de Camboño coa proxección de Sirat, levando por primeira vez esta iniciativa ás parroquias. A segunda terá lugar o 19 de agosto na Casa da Cultura coa película Dragon Keeper. Imos ter 2 sesións, unha o 19 de agosto e outra o 28. O que queremos facer tamén agora é levar a noite de cine non só aquí á Casa da Cultura, senón tamén queremos levála polas parroquias. Agora esta primeira vai a ser a parroquia de Camboño, que ainda estivemos ali fai pouco escoitando a banda de música, e agora vamos a levar o cine porque consideramos que é un entorno privilexiado, é un entorno precioso, ali no Palco da Música, e unha noite de verán con cine máis aínda. Como broche as actividades estivais, o 28 de agosto celebrarase a tradicional festa de despedida na piscina municipal, reunindo aos participantes do verán activo, das leisure activities e de outras propostas organizadas polo Concello. O 28 de agosto é un día moi esperado por todos os rapaces do Concello, posto que temos a festa de despedida de todas as actividades que temos no verán, que non son poucas. Ali vanse reunir os nenos que vayan ao verán activo, as leisure activities, todos os rapaces que participen nas nosas actividades, ese día esperalle unha gran festa no entorno da piscina. Con esta programación, o Concello de Lousame busca ofrecer un verán dinámico e participativo, combinando ocio, cultura e música cunha oferta pensada para que os veciños e visitantes disfruten dos meses estivais do municipio.